Saúdos, Noticias Dispersas volve saír á rúa. Estamos nas aforas de Ourense, desde aquí podemos divisar o famoso barrio de Barrocás, un barrio que está moi de moda últimamente. Vedes ese edificio branco enorme alá no fondo? Trátase do Centro de Atención a Persoas con Discapacidade que ven de construir a Xunta de Galicia. Un edificio que está no centro da polémica. Os familiares das persoas usuarias deste centro conseguiran o compromiso por escrito de todos os partidos políticos para que a xestión deste centro público fose tamén pública, pero por causas que non acabamos de comprender, ou sí, a Xunta de Galicia confirmou recentemente que esta xestión sería privada, sería feita por unha asociación sen ánimo de lucro. Xa se sabe que nas asociacións sin ánimo de lucro podemos confiar. Fíxense, por exemplo, na Fundación San Rosendo, un exemplo de xestión eficaz que non ten ningunha mancha na súa historia. Bueno, algunha mancha sí que ten. O que pasa é que está feo falar das persoas falecidas. En fin, en Noticias Dispersas queremos coñecer as persoas afectadas por esta decisión da Xunta de Galicia e que mellor que conectar con Diego Freire, conmigo mesmo, que está xusto diante dese edificio moi ben acompañado. Verdade que sí, Diego? Contanos. Aquí estamos o carón do Centro de Atención a Persoas con Discapacidade de Ourense, o polémico Centro de Atención a Persoas con Discapacidade de Ourense, e moi ben rodeados con unha representación das familias que podemos decir damnificadas por esta situación. Esta mañá, a directora xeral de Persoas con Discapacidade fixo unhas declaracións na que estaba moi ofendida pola vosa actitude. Pois eu o que quero é trasladar unha mensaxe de tranquilidade a todas as familias das persoas con discapacidade en Ourense e dicirlles que o centro de Ourense vai ser un centro de referencia en todo Galicia en atención a discapacidade. É un centro no que nos volcamos nos últimos anos para sacalo adiante, un centro que vai a ser unha vanguarda a nivel discapacidade e un centro que vai a funcionar moi ben. E nese sentido, a min gustaríame romper unha lanza a favor das entidades sociais, porque con todas estas declaracións, con todo isto que se está dicindo, parece que se está poñendo en dúbida o labor que desempeñan as entidades sociais. E danos moita mágoa porque precisamente na Xunta de Galicia somos coñecedores do gran labor que realizan día a día. E no ADN das entidades sociais está axudar as persoas con discapacidade. Hai que ter en conta que a maior parte das entidades sociais está formada por familias que un día decidiron aliarse e defender os dereitos das persoas con discapacidade. Polo tanto, creemos que unha xestión social vai a ser unha boa opción para o centro de Ourense. Tedes algo que decirlle? Obviamente ofendidos estamos nós, porque parece que non nos escoita, non nos atende, non nos recibe, confunde ca súa linguaxe por medio da prensa, entonces os ofendidos somos nós. Nós non estamos facendo nada máis que defender o direito de calidade de vida de nosos fillos, por encima de todo, porque hai un compromiso firmado. Entonces non vamos a deixar de loitar e facernos visibles, que eso é importante, non? Tamén dixo a xa ex-voceira, boas tardes, cabaleiro, estamos aquí cortando a rúa, normal que pasen estas cousas. Xa dixo a xa ex-voceira do Partido Popular no Concello de Ourense que é unha pena e que non vos deixedes intoxicar. Pues una inversión de más de 10 millones de euros y pondrá a disposición 110 plazas públicas. Yo quería lanzar también un mensaje a las familias de que no se dejen intoxicar. Que tedes que dicir a iso? Pues obviamente que somos personas adultas, que estamos formadas e informadas y que nosotros no nos dejamos intoxicar por nadie. Tenemos muy claro qué es lo que queremos y los que sí están intoxicando a la sociedad ourensana son ellos
con su terminología que confunde a todo el mundo, incluidos a los propios padres, porque ayer tuvimos que aclarar lo que es una plaza pública y lo que es un centro gestionado por la Xunta de Galicia, para que la gente dejara de tener miedo. ¿Qué quieren? ¿Instaurar el miedo entre nosotros? No lo van a conseguir. E intoxicados, para nada. Estamos concienciados e informados. No vamos a tolerar descalificaciones de ese tipo, ni intoxicaciones, ni que estamos mal informados, ni que... No, sabemos muy bien lo que queremos y por lo que estamos luchando. Y ellos tienen muy claro desde el primer momento qué es lo que demandábamos. Pode resultar un pouco complicado entender cal é o problema, que problema hai con que non haxa unha xestión pública deste centro. Que me quere responder? Cal é o problema de... Sí, por aí. Por que pedides, exixides unha xestión pública? Primeiramente, porque foi acordo que eles estiveron con nós, que foi a exixencia clara dende o minuto 1, que tiña que ser xestionado directamente pola Xunta de Galicia, polo cal, primeiramente, a súa palabra non sei o que vale. En segundo lugar, porque hai 1000 estudos que razonan que a xestión pública é moito millor e ten máis calidade a longo plazo que a xestión privada. E por terceiro motivo, eu creo que é o dereito a decidir que na provincia podamos ter, como pasa noutros sistemas, como na educación, como na sanidade, o dereito a decidir que os nosos familiares estean en un centro público xestionado pola Xunta, como ocorre nas outras 3 provincias galegas, nin máis nin menos. E ese dereito non o temos. E ese dereito, polo que eles están comentando, se yo van a dar a unha empresa privada, non o vamos ter. Vamos ser os damnificados, as familias e eles. Onte nas reunións que estivestes con varios representantes políticos, algún de vos, que creo que non está aquí, falaba da experiencia nun centro privado da provincia de Ourense. Non sei se algún... Sí, para que a xente entenda do que estamos a falar. O meu irmão estuvo nun centro privado e, bueno, como estábamos nada contentos, por non decir horrorizados, tuvémoslo que quitar e solicitar plaza en Sarria, porque aquí, como non había... E cando chegamos, pois, dixéronos, pero como non o tedes cerca de vos e tal? E digo, claro, pero é que o que abre a porta non é o que lle cambia o cueiro ao meu irmão. Entonces, pois, claro, tuvemos que cambiálo e agora, pois, estamos separados. E cando, pois, vámoslo buscar, ven á casa, e, bueno, pois, estamos así, lonxe del, cando el tanto necesita estar cerca, pois a súa familia, porque son rapaces que necesitan moita atención, moito cuidado. E cando se pon maliño e ten que ingresar, pois imos todos para lá de hotel, como xa nos pasou. Iso é a nosa vida. Cantos de aquí tedes os vosos familiares ingresados en Sarria? Contanos. Pois nada, o meu neno leva 13 anos en Sarria, teño aí nunha... Teño aquí, añoranos moito, non sei, eu quero telo ao meu lado. Entón quixera saber, esa señora, que idioma non entende? Que é o que nos quere? Que dé a cara, que fale conosco, que nós explicaremos cara a cara o que pedimos. Por favor, que dé a cara. Nós só pedimos eso, ya está, conseguilo, non vamos a parar. Por nosos fillos, primos, irmãos, loitaremos o que faga falta. Pero non vamos deixar de luchar. Eso non é por este centro que nos fagan outro. A nós xa nos dá igual. Que nos fagan outro novo, pero non vamos parar de luchar. Porque o meu neno quero ir ao meu lado. Levo 13 anos moi duros. Estou indo todos os domingos. Perdón. Perdón, non? Isto é a realidade, disto estamos falando cando falamos destas asuntos, porque mellor velo rapidamente nunha noticia de prensa non se entende todo o que significa. Non sei se me quedei un pouco sen palabras. Como esperades que remate isto? Tedes esperanzas en que isto se solucione? Ningunhas. No, sí. Home, nos esperamos que sí. Sí, teñen que recapacitar y tienen que revertir esa decisión, porque es una demanda de los padres que hoy estamos aquí, de otros padres que están con nosotros y de la sociedad ourensana. Y es que son 14 millones de euros. 14 millones de euros en 3 años da para mucho. Que no me digan que una gestión pública y directa es más cara que eso, porque no me lo creo. O no nos lo creemos. Y además la calidad, hablan siempre de la calidad y que va a ser
un centro como modelo, hablaban de un centro modelo. Yo solo quiero ejemplarizar una pequeña cosa. Hace unos años en el Centro de Educación Especial Niño de Belle hicimos unos campamentos de verano porque tenemos graves problemas de conciliación con nuestros hijos. Mi hijo tiene 17 años, pero no lo puedo dejar solo, obviamente. Entonces laboralmente te afecta. Y organizamos y fuimos a la Xunta de Galicia para que nos permitiera organizar unos campamentos de verano. Y se organizaron durante el mes de julio. Era un mes que nos permitía conciliar y bueno, pues fue estupendo. Y el campamento salió muy bien. El primer año fueron 15 días y el segundo año fue un mes. Y me dijeron, esto es una iniciativa que empieza en Ourense, que vamos a instaurar en toda Galicia y Belle se va a convertir en el centro modelo de esta iniciativa. He ido ya hace 2 años a solicitar el campamento y me dicen que nos vayamos a los campamentos que saca la Xunta para personas con discapacidad en verano, cuando tenemos padres que a los niños los han echado de esos campamentos. Así que, por favor, ya basta. Creo que ya basta de modelo, de calidad, la mayor calidad. También la directora Seral habló de que quién es mejor que los padres para saber lo que los hijos necesitan, como dando a entender que va a ser una entidad de asociación de padres quien va a gestionar esto. No entendí muy bien a qué se refiere, ¿vale? Ahí sí que va a tener que explicármelo porque sí que estoy confundida ahí. Y decía, ¿quién es mejor que los padres que saben lo que pueden necesitar los hijos y tal? Vale, yo soy su madre, claro que sé lo que necesita mi hijo, pero yo no soy terapeuta, yo no soy fisioterapeuta, yo no soy enfermera, yo no soy animadora sociocultural, ni logopeda, etcétera, etcétera. Por favor, cada uno su trabajo y cada uno su responsabilidad. La Xunta tiene la responsabilidad de asumir el cuidado de los niños con discapacidad y no delegar en una empresa. Falando de profesionais, temos aquí que chegou un pouco tarde porque a Mónica que é educadora deles, non sei. Sí, son orientadora. Acercámonos un poquinho, é orientadora. Desde unha perspectiva profesional, supoño que aínda que é moi difícil diferenciarse se das un pouco de corazón e facelo de maneira fría, por que ten que ser unha xestión pública directa da administración? A ver, ten que ser unha xestión pública directa da administración porque a calidade é diferente. E o que decía hoxe nas declaracións que deu Begoña, que decía que, claro, que as entidades sociais sería unha boa solución, pero as entidades sociais aparecen cando o goberno non dá solución aos problemas das minorías. Entón é cando se aparecen as asociacións e aparecen as entidades sociais das que ela fala para dar solución a eses problemas. Pero pode falar con moitas desas asociacións que existen hoxe en Ourense e verá que todas elas solicitan este centro e queren este centro porque os problemas se solucionan desde unha perspectiva moito máis amplia, non cada un desde o seu sitio. Entón, estou me liando un pouco, pero o que quero decir é que, claro, desde a pública, a xestión pública implica que os traballadores teñen unhas condicións laborais pois moito máis respetuosas cos dereitos laborais que nunha empresa privada. Desde os funcionarios, pois traballamos pola sociedade e polo noso país. Entón, non hai un ánimo de lucro en ningún momento. Entón, desde esa perspectiva, a discapacidade estaría pois moito mellor traballada e moito mellor levada. E non sei despois, claro, pensar que loitamos por isto, por un edificio que se construiu nun espacio, nun terreo público, cun coste despois do edificio con cartos públicos e agora ainda lle van dar pois cerca de 14 millóns de euros para poñelo en funcionamento, pois claro, que empresa, o sea, danche todo, o sea, unha empresa que non ten ánimo de lucro e que non entendemos esa postura, non entendemos. É difícil de entender, certamente. Non sei se alguén máis quere dicir algo, antes estabas falando, pero como non sei. Non sei se alguén quere comentar algo. Comentaba Mónica, que xa o comentei antes, que ademais de que claramente, bueno, pois hai moita máis calidade, moita máis transparencia tamén na xestión pública directa pola Xunta, tamén é o dereito a decidir se eu como ourensán
quero que o meu familiar estea nun centro público de xestión pública, como decido noutro tipo de ámbitos, como é a educación ou como é a sanidade, ámbitos fundamentais que son pilares da sociedade. E creo que basicamente é por isto, porque un lucense, un pontevedrés ou alguén da Coruña pode escoller e non ten que andar pensando en que empresa está xestionando ese centro, porque xa sabe que hai un centro xestionado pola Xunta. E iso aquí é o que non vamos ter como isto siga aquí, así. Ademais, por suposto, da calidade. Que cumpla o que dixo é que se deixe xa de tantos rodeos. E que di a cara, que falamos nós con ela. Que yo pido, por favor. A administración está moi ofendida, pero non se reuniu con vos Ofendidos estamos todos nós. Nós sí que estamos ofendidos. E se quere que lle falemos noutro idioma, que nos diga cal que vamos a aprender. Falamos no idioma que la queira. Que nós temos que tratar con eles, cos nosos familiares, e aparte temos que pelexar tamén con esta xente que non deberíamos suplicar isto. Isto xa tería que estar dado. Parece que estamos pedindo limosna, mendigando aquí, por un dereito noso. Isto é injusto, moi injusto. O rei Varela non recibira, non? Sí. Entonces, esta que é Dios, lo? Non lo sei. Ou nós somos parvos, somos tontos. O anterior sí que é verdade que en distintas ocasións nos recibiu e tivemos diversas reunións en Santiago con él, incluso unha vez que cando recollemos 50.000 firmas, enseguida vino de Santiago para aquí porque estaba, nervioso e tal. Esta señora, la señora Fabiola García, yo no sé si es madre o no es madre, pero lo que sí me atrevería a decir es que no tiene empatía, o sea, empatía, entender y ponerse en nuestra piel y en nuestro lugar, y que desde luego nosotros siempre fuimos fieles a nuestra palabra, fieles a nuestras peticiones y siempre fuimos con la verdad por delante. Que traten de tergiversar todo eso y de intentar tildarnos eso, de que estamos confundidos, ellos están ofendidos, por favor, que nos están obligando a salir a la calle con nuestros hijos, a estar mojándonos, a estar yendo de un lado para otro, a pedir ayuda. Por favor, es que no tienen un atismo de sensibilidad. No entendemos qué es lo que está pasando. Esto no es cuestión de partidismo, Es verdad que es una decisión política lo que ellos han hecho ahora, ¿vale? Otros partidos toman otras decisiones políticas. Nosotros ayer dijimos que por favor viniera también alguien del Partido Popular, que estaríamos encantados de recibirlos y de hablar y exponerles nuestro sentir. Nadie ha aparecido por allí, nadie nos ha llamado privadamente para decirnos qué es lo que está pasando, plásmalo aquí. ¿Por qué tuvimos el apoyo del Partido Popular en la Diputación? Fue una farsa, fue un teatro. Aquí no estamos para perder el tiempo, nosotros tenemos que invertir nuestro tiempo en cuidarlos a ellos, que no nos hagan perder el tiempo y que de una vez por todas se acabe esto como tiene que acabar, y es que el centro tiene que ser gestionado por ellos, que asuman su responsabilidad, igual que asumimos nosotros las nuestras. Sí, porque isto foi unha das cousas curiosas que sucedeu. En o mes de novembro o Partido Socialista de Ourense presentou unha moción no Concello exixindo a xestión pública deste centro. Tanto o Partido Popular como a Democracia Ourensana abstivéronse, pero o mes pasado, en decembro, presentouse unha moción similar na Deputación de Ourense e naquela hubo unha unanimidade absoluta de todos os grupos. Tamén foi curioso que uns días máis tarde a Xunta anunciou que este centro sería de xestión pública. Non sei, algo máis que alguén quera dicir? Que sí que pedimos, sí que solicitamos esta semana unha entrevista de novo ca señora conselleira de Política Social. Foi solicitada por rexistro. Entón, a ver si nos contesta desta vez, porque a anterior xa pasaran 3 meses, entonces volvemos a solicitar outra. A ver si desta vez nos contesta e nos chama para falar con calquera. Lo que sí nos llama la atención, perdona, lo que sí nos llama la atención es que manden mensajes a través de radios, o sea, llamo a la radio, llamo aquí para soltar según qué pildoritas. ¿No sería mucho más sencillo hablar con nosotros? ¿No sería mucho más sencillo sentarnos, hablar, exponer y debatir? Pero claro, ¿qué pasa? Que no están acostumbrados a debatir, no saben lo que es debatir, porque yo decido esto y yo hago esto. Yo a eso no le llamo una democracia, ¿vale? La democracia es otra cosa, y una democracia y una sociedad sana
es asumir las responsabilidades que tienes, que es muy fácil para un gobierno decir yo soy el gobierno, tengo que asumir responsabilidades, pero ¿qué hago? Se lo doy a una empresa, delego para que ella asuma las responsabilidades. Si aquí el día de mañana hay problemas, ¿qué va a decir la Xunta? La Xunta va a decir, no, es la empresa. ¿Qué ha pasado en Carballiño? Por favor, ¿qué ha pasado en Ferrol con el Centro de Personas con Discapacidad Souto de Leixa? Otro ejemplo, que tenía la gestión directa a la Xunta, después se lo dio a una empresa privada, trasladó a los funcionarios que allí había y ahora tienen problemas. Se lo van a dar también a una entidad sin ánimo de lucro. Por favor, dejémonos ya de crear estructuras, ¿vale?, para que gestionen según qué cosas. Creo que el ámbito social y la discapacidad no es algo para ganar dinero. Bueno, que tú querías decir algo, creo. Sí, eu quería decir que, vamos, según se falou ao principio, parece que falaron que nos estaban contagiando, non? Vale, nós, creo que a plataforma toda invitamos tanto ao PP, como Democracia Ourensana, o PSOE, o Bloque, a Mareas, a todos. Nos invitamos a todos a que estuveran apoiándonos. Quen veu? Claro. Entón, é que non nos contagiamos. Que nos contagian son eles a nós, punto. Se non nos fan caso, as nosas reivindicacións, que vamos a facer? Que sei, xa isto xa está podendo comigo. Loitarei hasta a morte porque eu teño que defender ao meu fillo. E vou defender hasta a morte. Para que ele quede como é debido, nada máis. Sinto moito decirlo, pero sí. Totalmente. Sí, non, comento que intoxicados non estamos porque temos clara decisión dende o momento no que se creou a plataforma, o tiñamos ben claro dende o momento no que se compuxo, ou seja que moi dificilmente nos intoxicamos porque eran as nosas preferencias, e creo que eles, como dicía ben antes Eva, son os que, bueno, terxiversan a realidade, contan verdades a medias, falacias, e ao final intentan, bueno, pues intoxicar o resto da sociedade para que pensen que nós somos uns instrumentos políticos pues da oposición. E creo que eso é moi perigoso. Creo que é moi perigoso, creo que deberían dignificarse e falar con nós, en primeiro lugar, porque nos están etiquetando de algo que, bueno, pues que é moi cruel, realmente. Eu creo que tamén, creo que tanto nós como os nosos fillos non molestamos, lles estorbamos nesta sociedade, nada máis, nada máis. Que se deixen de desprestixiarnos, por favor, vale? Porque intentan desprestixiarnos, e por aí non o imos tolerar. Repito, somos xente moi ben formada e ca cabeza moi ben amueblada para saber moi ben o que queremos. E que se deixen de decir que estamos intoxicados. Eu non estou intoxicada. Non sei se vos estades intoxicados. Viremos pa aquí facer huelga de fame, turnarémonos e aquí estaremos, pero non vai entrar aquí nadie. Vamos facer huelga de fame, faremos o que sea posible. Pero eu por meu fillo, como dicía non sale, a Belén Esteban, mato. E eu, mientras non se cumpla o que se fixo, non pararemos de luchar. Pois a loita comezou hai moitos meses, pero onte foi un momento significativo porque houve unha concentración, ademais membros da plataforma reuníronse cos líderes da oposición no Parlamento de Galicia. Nós estivemos ali, conectamos en directo con nós mesmos no día de onte, aínda que vai ser despois. Xa saben que a cousa de noticias dispersas é así, dispersa. Así é, compañeiro, estamos ás portas do Hotel Francisco II, non porque dentro duns días se vai a celebrar o xuízo contra o expresidente da Deputación. Ai, se estas paredes falaran, senón porque estamos a agardar os representantes da plataforma Procap e a Ana Pontón, voceira nacional do Bloque Nacionalista Galego, que comparecerá ante os medios, ben, en realidade, ante noticias dispersas, porque aquí non hai ningún medio máis, porque vayan vostedes a ver. Ao rematar este encontro, iremos correndo a outro hotel onde os membros da plataforma reuniránse con Xosé Ramón Besteiro, o líder do Partido Socialista de Galicia. Ali seguro que hai máis medios. Moi boa tarde, acabamos de manter unha reunión coa plataforma que está defendendo a xestión pública do Centro de Atención a Persoas con Discapacidade. Desde o BNG o que queremos é primeiro trasladarlle o noso recoñecemento e apoio unha vez máis a persoas que están vivindo unha situación moi complicada e que están sendo tratadas
tratadas con crueldade por parte da Xunta de Galiza, porque estamos ante unha demanda que tiña que ser unha demanda unánime de darlle a mellor atención posible ás persoas con discapacidade en Ourense, e o que estamos vendo por parte da Xunta de Galiza un trato degradatorio para estas persoas que non podemos tolerar. Eu quero recordar que o propio Partido Popular se comprometera cos membros da plataforma por escrito a que o Centro para Atención a Persoas con Discapacidade de Ourense iba a ser un centro xestionado de maneira pública directamente pola Administración, e agora vemos que todo isto non era máis que un engano, e polo tanto desde o BNG consideramos que o Partido Popular debe de rectificar. Non entendemos por que se discrimina a Ourense por parte do señor Rueda, polo tanto pedimos de que rectifique e que se leve adiante unha xestión pública deste centro, porque ademais é a mellor maneira de poder garantizar unha atención de calidade ás persoas con discapacidade que o merecen e o que teñen dereito. É unha cuestión de xustiza. Hoxe, desde logo, a min partíaseme o corazón escoitando o duro que é para moitas destas persoas a súa vida, o sufrimento, a entrega que teñen feito por os seus fillos e fillas, e creo que merecen por parte da Administración un trato digno, un trato xusto, e tamén cumplir a palabra e evitar o que é un agravio claro con Ourense, que vai a ter un servizo de segunda, e nós desde logo creemos que as persoas teñen que ter os mesmos dereitos e os mesmos servizos vivan onde vivan. Conectamos con nos mesmos dentro duns minutos no Hotel Princes. Que tal, compañeiro? Hai máis medios de comunicación por ali? Pois sí, compañeiro, estamos aquí no Hotel Princes, onde tivo lugar o encontro entre a plataforma Procap e Xosé Ramón Besteiro, previo á concentración na que está o noso compañeiro agora mesmo, ou dentro de media hora. O tempo é disperso, xa saben. Aquí sí que había máis medios, en concreto, a Televisión de Galicia. Non lles daría tempo a estar nos dous sitios. Pobres, andan escasos de persoal, non coma nós. Hoxe estamos socialistas galegos aquí en Ourense defendendo unha causa xusta da Galicia real, esa Galicia que Rueda e o Partido Popular non quere ver, non? A defensa por poñer fin a unha situación de desigualdade e discriminación desta provincia para que teña realmente un centro de atención a persoas discapacitadas público con xestión pública, que é o que garantiza ese acceso a ese dereito e o exercicio dese dereito e o cumplimento do deber que teñen os gobernantes de efectivamente dar unha boa prestación ás persoas discapacitadas e sobre todo a aposta tamén pola empatía, a poñerse no lugar de quenes están a padecer esta discapacidade e que o proxecto de vida non pode rematar cunha prestación deficitaria como é o caso de que se fai en Ourense e unha discriminación e unha desigualdade en relación co resto das provincias de Galicia onde si teñen os seus centros públicos de atención ás persoas discapacitadas. É, por tanto, unha loita por unha causa xusta na que os socialistas de Galicia creemos e ademais a practicamos cando gobernamos, a defensa do público e o exercicio directo desa atención tan necesaria para as persoas discapacitadas aquí en Ourense. Levamos defendendo moitísimos anos, non? En ese sentido, os socialistas estuvemos presentes, ademais, non solamente nas campañas electorais, non? Sino en todo momento defendendo esa e apoiando esa reivindicación, non facendo política no sentido de restar, sino de sumar, de incorporar a todas as formacións políticas a defensa deste maravilloso proxecto e donde a unanimidade era que tiña que estar presente, donde, pois, desgraciadamente, o Partido Popular se aparta desa unanimidade, dese apoio ao público que é o que defendemos, por certo, non solamente no campo da política social, sino fundamentalmente tamén no campo da sanidade. Diego Freire, devolvémosche a conexión. Acaba de rematar esta concentración e logo de que a Policía Nacional dese o seu visto bo o plano, están aí detrás de cámara, pero non poden sair por unhas cousas legais, xa saben vostedes, podemos confirmarvos que nesta concentración sí que había medios de comunicación. Antes non puideron vir, seguramente pola precariedade, que non todo vai ser censura. Así que esquezan a nosa pequena chanza. Ou non, fagan como queiran. ¡A Xunta de Galicia! ¡Recorte privatiza! ¡A Xunta de Galicia! ¡Recorte privatiza! ¡Non somos números! ¡Somos persoas! ¡Non somos números! ¡Somos persoas! Que entende o partido que goberna a Xunta por responsabilidade? Cal é a razón pola que viron en Ourense, unha vez máis, ise bazar no que buscar o agasallo perfecto para contentar a unha empresa e, a súa vez, darlles as costas a un colectivo vulnerable e a sociedade dunha provincia inteira? Os nosos fillos e fillas non son un negocio. Deixémolo claro, polos nosos fillos e fillas que merecen estar preto do seu fogar, polas familias que merecen ter aos seus máis preto da súa terra, da súa cidade, por Ourense, para que non o convirtan nun laboratorio de probas e tamén por a nosa dignidade como veciños desta terra.
poida que non sexa doado, mais hai que despertar dunha vez. Isto non pode seguir así. Por un centro público de xestión pública e directa de calidade en Ourense. Por xustiza, por dignidade, polo dereito a poder elexir. Solución xa. E senón, conselleira de dimisión. ¡Fabiola dimisión! ¡Fabiola dimisión! ¡Fabiola dimisión! ¡Fabiola dimisión! Foi todo. Seguiremos informando.